Despois de moito probar e probar, Vilagarcía topou as tapas estrela do seu inverno. Esta mañá fallaronse os premios da segunda edición invernal do Destapa. Este ano cunha peculiaridade, produciuse un empate no terceiro posto, polo que nesta edición houbo 4 gañadores. No terceiro posto estaban un clásico destas edicións de Destapa, que é o Xoxés, que hasta ahora participou en todas e tuvo premio en todas. En empate con eles estuvo Doña Tapa, que sí que ten tido algún premio na Feira das Tapas, pero é a primeira vez que gaña no Destapa. De segundo tuvemos a un local bastante novo, que incluso está alonxado do centro, como falábamos, que é o Madialeva, que está facendo as cousas moi ben e notase, xente nova e con moita iniciativa, e de primeiro penso que incluso xa antes de acabar o Destapa estaba claro que unha das tapas que máis estaban chamando a atención era a do Misterio. A tapa recoñecida co primeiro premio leva por nome Eclipse Lunar e gustou tanto pola súa presentación como polo seu sabor. Pois a base era unha carne de osobuco con carrillera, leva unha media luna de parmesano gallego, un huevo escalfado e unhas lascas de atún e katsubushi e unha espuma de grelos. Un premio que Manuel recoñece que non agardaba. Pois non contaba con el, non. Foi a verdad que foi agradecido. A resposta do público nesta edición foi, segundo o colectivo de hostaleiros da localidade, moi satisfactoria, e iso que o tempo non acompañou, especialmente nestes derradeiros días do certame. Tuvemos un primer fin de semana con un bo clima, con bo tempo, e notouse moitísimo na afluencia e na venta de pinchos, que ao final é o que nos dá o indicativo de como vai funcionando. E o primeiro fin de semana estuvemos prácticamente en números de Bran, non había moita diferencia. Lástima este último fin de semana que non seguira, porque sería como o ano pasado, que efectivamente tuvemos mellor tempo e fixemos bastantes máis pinchos que este ano. Esta edición tamén trouxo 2 premios novos a 2 instagramers que difundiron coas súas imaxes nesa rede social moitas das tapas inscritas no concurso. Como non, tamén agasallos para aqueles que completaron a ruta dos pinchos. Desta volta os gañadores foron elixidos a través dun sorteo. A Itubi traballa xa na vindeira edición do Destapa, na súa edición estival, un evento gastronómico que fai as delicias de moitos vilagarciáns.